Estamos hoxe aquí diante da fábrica de Coímba. Pois xa sabedes que esta fábrica histórica en Vilaxoán era por o tema da calidade do produto de bacalao. Logo sabedes que pasou unha fase concursal na que houve un convenio que está a punto de rematar agora con incumplimentos que temos que estar pendentes de constatar. Pero xa no plano laboral, ten que decirvos que esta fábrica desde o mes de novembro non tivo actividade productiva en fábrica. Actualmente conta con 3 persoas en oficina e un xerente que están intentando recuperar o que nos comentan produto e algún cliente, pero levamos dándolle estes meses de tregua sin ter resultados, polo que ante a acumulación de recibos salariais xa fomos presentando as primeiras reclamacións e suspensión de contrato laboral con algunha xa sentencia a favor, na que o xulgado decidiu rescindir por impago nos salarios a uns traballadores. Temos outros traballadores que están con baixa médicas, na que a empresa tampouco afronta o pago delegado como me corresponde, e con inspección dándonos a razón en distintos informes nos que constatamos tamén eses incumplimentos patronais. Cada mes estivemos encima aquí da fábrica para que nos avisara cando iba a reactivar a fábrica a produción. Non hai materia prima no almacén.